O Nadal prenderase en Poio este sábado. Cunha festa de inauguración na Praza do Mosteiro darase o tiro de saída a unha programación completa. O que teñamos claro é que non íbamos a entrar pois que o Nadal fora únicamente unha guerra de bombillas, de luces. É dicir, nós o que queremos é un Nadal con contido, desde obras de teatro, de panxoliñas, bingos para os maiores. É unha programación que está pensada desde o día 2 ata o 6 de xaneiro e que está pensada desde os máis pequenos aos máis maiores. Para darlle forma participarán máis de 40 colectivos do municipio. Tamén o alumnado dos centros escolares que se encargou da decoración dos elementos das aldeas de Nadal, unha das novidades deste ano. Os veciños están moi contentos, están desexando ver xa todo o contido desas aldeas e temos aldeas por todas as parroquias do concello, é dicir, en Raxó, en Samieira, en San Xoán, en San Salvador, en Campelo, en Lourido, é dicir, están por todo o concello. Que pretendemos? Que sean puntos de encontro. Logo aí, unha vez que están as aldeas, a súa decoración, pois hai unha programación durante todo o Nadal. Tamén se instalará a carpa de Poio Máxico na Seca cunha zona de xogos e obradoiros pro público familiar. Donde vai haber pois colectivos, donde vai haber actuacións, donde vai haber hinchables, ludoteca e durante todas as tardes van a ter programación para que os seus pais poidan ir ali cos críos e poder pasar unha tarde de Nadal do máis familiar e con máxima actividade. Outra das novidades desta edición ten que ver coa cabalgata dos Reis Magos que en Poio será o día 6 de xaneiro. A cabalgata de Reis, que é unha das partidas máis amplias do presuposto do Nadal, é que cando se fai que a xente se iba para outros concellos, sobre todo para Pontevedra. Os nenos de Poio e de toda a comarca van a poder vir a despedir os Reis a Poio. Logo día 6 ás 6 da tarde, os Reis farán un desfile no noso concello para que todos os nenos lle podan dar as gracias polos seus agasallos, polos seus regalos e para despedirse de todos os críos. O día 5 a tradicional cabalgata substitúese por un percorrido das súas majestades polas parroquias de Poio no Tren Real. Tamén serán os protagonistas dunha recepción real na Carpa da Seca.